médico díxoche: "Es que Biosoja renueva tu flora intestinal". Tu flora intestinal. Que eu de sempre pensei que o da belleza interior era eso que nos explicaron de pequenos, os feos, de ser boa persona, ter bo corazón, quererlle ben á xente, axudar a cruzar os ancianos. Pois no, nada que ver. Resulta que es tener un jardín en el intestino que de gusto mirar pa él, no? Que me dices tú a las tías: "Guapo, guapo no soy, pero mira que radiografías". Todo aquí precioso, non? Entón sacaron o Biosoja, e como viron que colaba, que a xente compraba, pois xa se animaron e sacaron cousas moito máis absurdas, cousas como o Danacol. Do Danacol eu acostumbro a falar do anuncio antigo, pero agora había un hai pouco que me tiña moi desconcertado, porque salían dous tíos de 40 a 50 anos, pelo canoso, moi parecidos un ao outro, como se fosen irmáns, xogando a tenis de mesa. E mentre xogan, falan. Eu vin isto e dixen: "Mentira". O sea, un hombre haciendo dos cosas a la vez ni de coña. E menos si unha delas implica competición. Sabes? Que poden falar, pero para dicirse: "Hijo de puta, te vas a cagar, te voy a meter un punto que vas a flipar". Outra conversación aí non pode haber, non? Pois dixen, se querían facer un anuncio ben, que fixeran con tías que poden facer mil cosas á vez e pensar noutras mil. Un tío fai unha e xustiño. Bueno, pero dije yo, vamos a darle una oportunidad al anuncio, vamos a suponer que no es una partida seria, que es un peloteo, que no hay apuesta. Entonces, mientras juegan, hablan. E un dille ao outro: "Qué putada que se murió fulanito". Que a todo esto, vaya tema de conversación para jugar al ping-pong, eh? Cuidado. Pero bueno, dixo, seguimos. "Qué putada que se murió fulanito". E o outro cabréase, pousa a raqueta e di: "Como que qué putada? Si no tomaba Danacol". Hostia. Hai que tener muchos huevos para dicir eso, tío. Que era tu amigo, joder. Que se murió por no comer un yogur, tío. Que tú seguro que has hecho cosas peores si estás vivo, hijo de puta. Sabes que el tío no la cagó tanto, tío. Solo se olvidó de tomar un yogur, que xa me dixeron, se drogaba todos los días, a todas horas. Pues sí, vale, un día tenía que morir. Pero solo se olvidó de comer un yogur, joder, ¿cuántas veces te bañaste tú sin hacer la digestión, cabrón? Sabes que no se puede ir así por la vida, joder, con esta actitud, que ya me imagino el tío este, el entierro del colega, el velatorio, la mujer hecha polvo, llorando, recién enviudada, los hijos huérfanos, deprimidos, y entrar ela junto al féretro y decir: "Jódete por no tomar Danacol", sabes? Que no se puede ir así por la vida. Pois, no anuncio antiguo salía unha tía que estaba buena, porque eso siempre dá credibilidad. Claro, yo non puedo seguir anunciando productos para adelgazar, que diréis vosotros? Hombre, no digo que no los haya peores, pero mejores tamén habrá alguno, no? Bueno, en fin, que salía unha tía que estaba boa que dicía: "Desde que tomo Danacol me tomo mucho, perdón. Desde que tomo Danacol me noto mucho mejor del colesterol". ¿Te notas de qué, mentirosa de mierda? Tú no notas nada, joder. ¿Desde cuándo el colesterol es algo que se nota? Nótalo se vas ao médico, che fai uns análisis e che di que tes alto ou que tes baixo, pero aínda así ti non o notas. O que pasa é que che di o médico e creeche que parece que era unha bata, pero tú notar, ni de puta coña, joder. Ou algún de vos se levantou un día pola mañá e dixo: "Ay, qué bien me noto hoy del colesterol. En cambio el ácido úrico me lo noto altísimo". É que eso non lle pasou a nadie, quen quere engañar esta tía? E por si isto non fora pouco, póñenche unhas letras por debaixo, como se fose un medicamento, nas que se lee: "Tómese máximo uno al día". Si tomas dos, que pasa? Podes morrer de sobredosis de Danacol ou que? Ao mellor pa semana que vén. Gracias. Ao mellor pa semana que vén. Para con as fotos que tienes a todos mirando pa ti, sabes? No, te pones un forro polar o apagas la cámara, pero a mí tú no me levantas la clientela. Pois, eso, por si eso, pónenche unhas letras non que pon, tómese máximo un al día, que está máis dos que pasa, te podes morir de sobredosis, non? A lo mellor a semana que vén imos ver a serie esta de médicos, como se chama? Anatomía de Grey, e están todos follando, porque aí máis ou menos é a lo que se dedica, nós como Melrose Place pero en bata, pa aligerar. Pero se vemos a outra de Hospital Central, que está basada en casos reales, de feito tan real a queren facer que agora ficharon a Ana Obregón para que quede máis patente que la sanidad es una casa de putas. Pois eso, que o rollo ese de que se pode dar unha sobredosis cos yogures, igual vemos un capítulo no que está. Atención 237, tenemos un caso de sobredosis de Danacol. Envío una ambulancia lo antes posible. El paciente se ha tomado cuatro y uno de penalti, vengan rápido, ¿no? O por que non puedes tomar máis de uno? Crea unha adicción. Ao mellor salimos de aquí, páranos por aí un yonki e nos di: "Oye, tronco, me das un euro, es pa pillar Dalkis". Sabes? Que non ten ningún sentido. Pois, de todas formas, eu como non vou ao médico, non sei como teño o colesterol. Pero hai cosas que ya me las dice el espejo. Y aquí me ofende especialmente el Vitalínea, que yo soy más de curva. Concretamente, o Vitalínea Saciactiv, que salía unha tía no anuncio que estaba boa porque sempre dá credibilidad, e dicía: "Cuando tengas hambre". Bueno, a ver, ella hablaba normal, esta voz la pongo yo porque soy un salido. Decía: "Cuando tengas hambre, tómate un Vitalínea Saciactiv, que como tienes Saciactiv te quitará el hambre". Vai rascar os huevos. Pois xa sei que si teño fame e como un yogur vou ter menos fame. Pero es que pasa lo mismo con las manzanas, colega. O sea, si tienes hambre y te comes una manzana, te quita un poco el hambre; si te comes una caja, te la quita toda. Y con el yogur es igual si tienes hambre y te comes un yogur, te quita un poco el hambre; si te comes seis packs, te la quitan toda. Pero tengan o no tengan Saciactiv, joder, porque si fuese el Saciactiv lo que te quita el hambre, ¿pa qué hostia te hacen comer el yogur? Que te den Saciactiv solo, oxabenzolinina. Tía, ya no tengo hambre, vamos por ahí, ¿no? Que sí que es verdad que si te metes un tiro te quita un poco el hambre, si te metes un gramo te la quita toda, eh? Non hai nada que discutir, pero que queredes que vos diga? Eu, si teño que quitar a fame con yogures, prefiero quitala con petit suisse, que alimentan como un bistec, joder. E digo eu, si os petit suisse alimentan como un bistec, si ves que van a caducar, pódelos empanar para que aguanten 2 días máis. Non o sei, non, pero de todas formas, o tema este dos yogures, que se queiran aproveitar de nós, dos maiores, non me parece mal, porque somos maiores e temos que ter criterio para saber cando nos engañan e cando non. Pero que se queiran aproveitar dos... Bueno, nada. Que se queiran aproveitar dos cativos xa me parece peor. Os cativos hai un huevo de yogures. Para min, o caso máis escandaloso é o dos Danonino Felices Sueños, con hierba melisa que ayuda a dormir a los niños. ¿Cómo que ayuda? Que los droga, joder. Que pa que viera nai e dicirle: "Vamos a ver, señora, se non quería ter un fillo non parira, entende? Pero se tes, faite cargo del, tío, pai ou quen sea, joder". Ou que se darlle ao neno yogures con sedantes? Que vai ser o próximo? Petit suisse de cloroformio. Que según o destapas, o rapaz o ulio cae fusilado, no? É que me parece moi fuerte, joder. Paréceme moi fuerte e ademais paréceme cobarde. Sí, porque se lle queren meter un erbo aos yogures que atonte aos nenos, que non se queden a medias, joder, que lle metan hachís e que durman en un mes, joder, así polo menos aproveitas e vas de vacacións. E dille dalle tamén ao can, e así non tes que abandonalo no Nacional, non? E dille á veciña que che rega as plantas, que de paso que vai, que pincha o neno cun pau a ver se respira, e se non que avise a los abuelos, que los papás están de viaje, non? Pero porque encima estos do Danonino, por si esto non fora pouco, dinche no anuncio: "Y ahora Danonino con nuevo envase fluorescente que brilla en la oscuridad". Para que o pobre neno, a pobre criatura, por riba de non poder dormir, esté alucinando con las luces de neón en cama, non? Que está contando vellas pa dormir e fai: ¡Esta sí! ¡Esta no! ¡Esta me gusta, me la cuento yo! No, pero eu si odio os yogures, non é que un día me levantara e dixera voy a odiarlos, non. Ódioos desde un día que quixen tomar un Actimel. Eu non sei se sabedes o que é un Actimel, pero vos explico. Os Actimel son unos yogures que son unha puta mierda. Si, a ver, do Actimel non hai un anuncio nin dous, hai como 200. Non, eu recordo o primeiro, porque era moi espectacular, que che decían: "Nuevo Actimel de Danone con más de 10.000 millones". Ahí. Bueno, puede ser. "Con más de 10.000 millones de LKC inmunitas refuerza tu sistema defensivo". Ahí, ya por ahí ya sí que lo pasé. Dice: "Para ahí, colega. Me estás diciendo que me trago 10.000 millones de cosas, me da igual lo que sean, y que solo me refuerza. Tronco, que non hai tantos guardias civiles, sabes? O sea, se me trago 10 millones de cosas, tiene que ser contundente, joder, tiene que ser aí un arrasar con todo, tiene que ser una debacle, joder, tiene que ser como beber al hormigón. O sea, no, para reforzar un buen despladur"..